Camille Saint-Saëns é un dos compositores franceses máis coñecidos. Naceu en París no 1835 e aos 11 anos dou xa o seu primeiro concerto de piano. Unha das súas obras máis emblemáticas é Sansón e Dalila, pero hoxe o que traemos é o Carnaval dos Animais, que quizá tamén é polas que máis coñecido foi, a pesar de que el realmente o que fixo foi coller fragmentos de obras de distintos autores e xuntalas pois nesta obra que escribiu para o martes do Carnaval parisino no 1886. A súa idea é que non se dese a coñecer para o gran público, pero ao final resultou ser unha das súas obras máis coñecidas. No Carnaval dos Animais, esta é unha nova edición publicada por Calandraca, na que nos vai contando pois un pouco o que transcorre na obra, non? Como o león está de cumpleanos e como van chegando os distintos animais para felicitalo. Ademais do que a historia en sí, o libro trae tamén uns códigos QR para descargar parte, bueno, fragmentos desas obras que confluyen no Carnaval dos Animais.